Marea, como dentro da propia Comisión de Garantía, da cal son membro. No proceso de renovación tanto do Consello das Mareas como da Comisión Ética de Garantías. É dicir, todo o proceso foi fraudulento. Eu básome na miña denuncia, básome sobre todo no feito de que o mércoles pasado o Comité Electoral, a Coordinadora, enviounos este comunicado, este documento, no cual deixaba constancia que había contratada unha empresa independiente de control de votación, que era Open Kratio.